A xente que estou seguro que opina e opinarán de que un bo macho ten un sabor diferente, máis intenso, e hai quen ten o seu predilecto macho. E se agardamos un mesiño máis ou menos, estarían no punto As perfecto. pezas de 3 kilos para arriba sería o seu momento. Non deberíamos agardar nada, habría que poñer estas centolas a cocer. Tampouco ides agardar nada. Un anuncio e estamos a volta no que ande. Moi bien. Xa estamos case nas 5 da tarde, seguimos en directo no que anda aí. Sauri ainda non coceu as centolas. Pero dixo que se ia repartir entre o público, que É verdade. que somos todos vecinos. Este público tan maravilloso que son veciños de Pollo e conozco a algúns. Sí, señor. Un aplauso para este público que nos acompaña hoxe. E estamos todos moi He dicho tranquilos. que hai que poñer un euro cada un, non por fieres. E estamos moi tranquilos, pero David Zamor, se hoxe damos o bote do Nimbaquerin Boy, que son 1000 euros, ten un reto para él que ainda non sabe cal é, está todo tranquilo. Bueno, eso habrá que falalo, eso xa veremos que va a haber moi valientes. Vámonos a falar cando le ven o bote. Imos ao entroido? Veña, claro, imos ao entroido. Espéranos aquí porque esta tarde nos visitan os entroideiros Miguel Anxo e Rocío, que nos van falar da figura do meco. Ai, sí. Sabedes que o meco é unha figura tradicional do Sí. entroido, Moi que non son moitos transgresora. lugares, que moitas veces tampouco sabemos cal é o significado, e esta xente de aquí fai moi ben, porque está a recuperar esta figura, esta tradición, que estamos vendo caras que non nos gusta moito a nós. Sí, sí, estou vendo cousas, Moi estou boa tarde, vendo Miguel cousas. Anxo, Moi boa Rocío. tarde, como estades? E xa estás traballando moitísimo. Oi. Home, por suposto. Porque vos formades parte dun proxecto que o que busca é recuperar a importancia do meco, non? Eso mismo, andamos recuperando a figura do meco, bueno, adaptando a actualidade, porque realmente tampouco é como se facía no pasado con total exactitude, pero parecíanos que era algo que era recuperable e adaptable aos tempos de agora, e empezamos na comarca de Betanzos o Ponte de Ome, unhas 12 asociacións a intentar impulsar isto entre os veciños. Penso que van pasar hoxe aquí cousas interesantes. Mira o que estou atopando. E a de David anda por aí tamén. Hoxe imos a apañar, hoxe imos a apañar. Bueno, é que son... Vai sair aquí un supermeco. Estes bonecos, na súa orixe sobre todo, sí que tiñan como unha carga moi transgresora, moi satírica, non? Que permitían de algún xeito, pois, falar de cousas noutros tempos nas que noutro momento non se podía falar con esa liberdade, non? Ese foi un pouco o xermen de todo isto. Sí, a ver, nós o que estamos intentando é que os mecos se poñan en lugares públicos e que o veciño poña diante da casa, como un xeito de chamar polo entroido e de chamar pola primavera, porque o entroido máis... Entón que o poñan, por favor, que o poñan. Sobre todo este ano, non, sobre todo este ano. E que o poñan para chamar pola primavera, porque o entroido máis ancestral europeo combates entre a escuridade e a luz, entre o inverno e a primavera. Por iso tanta cor, por iso todos eses persoaxes ancestrais con... Pero foi un éxito o ano pasado, non? Sí, xa houve un montón deles. De xente participando. Incluso tamén recuperamos en algunha parroquia pois o feito de que fose un meco da parroquia para terminar facendo unha festa conxunta, como foi na parroquia de Callobre. E, bueno, tamén potenciando o entroido de Samede, que é un entroido que está no concello de Paderne, que está sendo moi recuperado tamén, onde hai vexigueiros, hai bonitos, se baila unha muiñeira, que é a muiñeira cruzada, que só se baila no entroido, nese entroido, e que se baila só nesa época. Non nos imos sumar a esta iniciativa, vamos facer o noso meco, podes ir dando Miguel Anxo, pero Rocío, decía Miguel Anxo que agora se fai coa xente da parroquia. Eu estaba vendo aquí os xornais, que entendo que os empregades para encher mellor nos xornais sí que atopamos xente para facer sátira, colgar o meco e estas cousas, pero se o facemos un veciño non haberá lío aí. Sí, hai lío, claro, Hai lío, pero ¿no? aí forma parte tamén do entroido, porque hai como unha lei que todo o mundo ten que admitir as bromas. Todo vale, hai que encaixalo, non? Todo se admite, ninguén pode enfadarse por iso.
A ninguén lle pode parecer mal, non? Bueno, Así pues, que eso. sabes, se te parece Bueno, mal. xusto foi dicilo. Aí está, bueno. aí está. Mira, eu meco que se lle fai cando acaba o carnaval, porque estou ahora un pouco Depende se se preocupado. portou ben ou se portou mal durante o ano. Pois eu son buenísimo. Pode se queimar ou indultar, non? Podes indultar, sí, se foi é unha persoaxe que se comportou ben, pois podes indultar. Ou tamén terminaba paleado, tirado no río, queimado. Bueno, iso de tirado no río está moi ben que o apuntes porque sei ademais que vos preocupa moito queredes recuperar esta tradición que aínda pervive en moitos puntos de Galicia pero que noutros se está perdendo, pero queredes que a xente sexa responsable, sobre todo cando se desfagan do meco, se o fan dese xeito, pois tirando ao río ou queimando, pois que sexa algo respetuoso coa contorna e co medio ambiente, non? Claro. Insistides un poquinho niso. Claro, nós, por exemplo, en Callobre queimamos unha meiga boa, porque nos morre, non a queimamos, enterrámola, o que facemos é... Está David improvisando. Está David se o meu improvisando. meco cada un pa así. Por lo menos o meco que vai a ver cargado. Bueno, non pasa nada. Bueno, pois, si hai que ser sostibles, entón poñedelle roupa sostible que se xa para queimar, porque... Que non se queime roupa. Porque David se Zamor queime creo que con- non o vamos a indultar, este meco non. Deixamos traballando Miguel Anxo e a Rocío e nos volvemos ao cemiterio de Santa María de Corrubedo, en Ribeira, onde apareceu un sinal que só lles permite o paso aos residentes do Campo Santo, Alba Lea,